O Castelo de Ribadavia foi o escenario perfecto para despedir a música, cor, cantos e danzas das 6 culturas diferentes procedentes de 4 países que encheron as noites ourensáns durante 10 días. O Festival de Peche desta edición 2024 das Xornadas de Folclore comezou con un espectáculo conxunto coa actuación do grupo de Panamá, seguido de Senegal, Colombia, Taiwán, México e Serbia. Máis dunha hora de actuacións para despedirse de Ourense nun marco excepcional no que se une patrimonio cultural, material e inmaterial. Durante 10 días, as agrupacións participantes nesta 39ª edición entusiasmaron o público cos seus vistosos espectáculos. As xornadas son un dos eventos máis esperados do verán en toda a provincia. Están organizadas pola Deputación de Ourense a través do Centro de Cultura Popular Xaquín Lorenzo, coa colaboración da Consellería de Cultura, Lingua e Xuventude e dos diferentes concellos anfitrións. Os responsables de invadir as rúas, as prazas da provincia de historias recuperadas, do folclore e da maxia do baile desde todo o mundo foron este ano o Ballet Jamu de Senegal, o grupo de Panamá, Academia Andrés Valiente, danzas e proyecciones folclóricas, o Yuan Yuan Dance Group de Taiwán, os mexicanos de Ballet Folk Instituto Tecnológico de Celaya, os serbios de Kudesrem e os componentes do grupo colombiano da Fundación Ballet Folclórico de Nobsa. Todas as persoas que conforman o elenco artístico manifestaron a súa gratitude ao público ourensán pola excelente acollida en cada unha das vilas onde estiveron, onde os longos aplausos foron o mellor agasallo recibido e a organización polo bo trato e atención continuada.